A oradora principal da prestixiosa Feira do Libro de Bos Aires neste 2018 será unha galego-arxentina, a escritora, guionista e dramaturga Claudia Piñeiro. Ímolo ver. A bestseller arxentina Claudia Piñeiro, férrea defensora da súa galeguidade, será encargada de pronunciar o discurso inaugural na vindeira Feira Internacional do Libro de Bos Aires. Unha honra que recibe con moito orgullo, pero tamén con grande respeto, a pesares de ocupar as cabeceiras das principais librerías do mundo. Polas súas veas corre sangue de Laza, Nogueira de Ramuín e Portosín, e iso, indefectiblemente, marca tamén as súas novelas. Deixouno claro en Un comunista en calzoncillos, onde repasa a súa infancia, porque dende ben pequena, Claudia Piñeiro presume de ADN. Yo soy gallega y no voy a bailar los fines de semana, no estoy en el club gallego, nada de eso, pero cuando sale una noticia o lo que sea relacionado con eso, a mí me interesa. Coñeceu Galicia con 26 anos e dende entón redescubre en cada nova viaxe. Hay un sonido que yo cuando voy a Galicia es el mismo sonido que estaba en la casa de mis abuelos. Entonces me siento parte de ese lugar, podría vivir ahí. É unha das escritoras máis traducidas da Arxentina, volveuno demostrar coa súa última obra, Las maldiciones, onde ispe a nova política. Pero tamén é unha das autoras máis cinematográficas, xa que varias das súas novelas foron adaptadas á gran pantalla. Agora está inmersa nun proxecto que achega novamente a nosa comunidade, escribir o guión dunha película sobre outro descendente de galegos, o expresidente arxentino Raúl Alfonsín.